era un esplendor. Cando chegaba o viño novo, avillábase en todas as esquinas, etc. O Concello, que tiña a exclusiva de vender viño, porque cobraba unha cantidad moi importante de impostos, perseguía a venta de viño tabernado fora da cidade. Normalmente facíanse pesquisas polos povos, polo de arredor, por Mourente, por Moldes, que había moitas viñas, etc. Entón, unha das probas de que, aunque non colleran infraganti vendendo viño, unha das probas que alegaban era que houbera un loureiro na porta. O sea que desde o século XV, os pontevedreses de arredor de Pontevedra vendían viño no que chamamos hoxe furanchos, viño pondo un ramo de loureiro na porta, que era a seña de identidade de que ali estaba avillándose viño e vendéndose viño. Pois estamos na parroquia de Sela, estamos no igrexario, que é o lugar onde está a igrexa, lógicamente esta maravillosa igrexa románica que temos aquí, concretamente, ademais, no bar homónimo, no bar igrexario, que é, bueno, lógicamente, epicentro aquí de moitas cuestións culturais que teñen que ver coa gastronomía, que teñen que ver, por suposto, coa cultura do viño. A prova é máis que evidente que podes vir aquí en calquera momento do ano e pedirte un tinta femia de Sela, que, por suposto, que cho van ter, ademais de primeira categoría, non? Os furanchos no Morrazo e en Sela en particular pois teñen moitísima tradición. Claro, iso é o bonito, non? Que un furancho non é nin debe de ser un bar, unha taberna, un restaurante, debe de ser o que é, un sitio onde se vende o viño da casa, en principio excedente. Naceu como un complemento da economía na familia galega no rural. E cando era pequeniño, con 10 anos, 11 anos, íbamos á playa cos meus pais, levabas a merenda e cando viñas de volta te poñías debaixo un mantel ou sin mantel debaixo dunha viña, merendabas e collías o viño. Cando o viño xa estaba apto para consumo, pois anunciaba o con ramallo nunha porta e entonces non solamente vendías o viño dali, sino que había xente que se cruzaba de un concello a outro a tomar o viño, falabas, facías cultura tamén, facías amistad. E iso queremos que siga vendo, e de feito nos furanchos se consigue eso ainda. Destacar o que é o viño da zona, destacar a cultura e que se conozcan os paisaxes que hai. Pola cultura do viño aquí en Sela, que é onde eu vivo, e o que podo coñecer, pois acordarme algúns brindes, algunhas fórmulas para beber o viño, que fun aprendendo, que se din por aquí. Aprendín nun home da Illa de Ons, que vive aquí abaixo, non recordo o seu nome, o sea, que vai quedar así como anónimo, pero este gustame moito. Dicía, hai que coger a cunca, claro. Viño que nases da parra, como que nasas da xesta, báixate má barriga e non te me subas á testa. E veño.